Estamos agora finalizando os detalles contractuais. Os detalles do contrato, que será un contrato que se firme nas vindeiras datas, probablemente nas vindeiras semanas. É un contrato importante para nós porque é un contrato de longo prazo, estamos falando dun contrato que se vai executar até o 2030, contempla o suministro de até 100 vehículos BERT, que son vehículos cunha funcionalidade moi avanzada, levan sistemas de obtención de información, cámaras moi especiais, sistemas de radio, estación meteorolóxica, antenas satelitais, son un vehículo moi complexo e a nós correspóndenos a faceta e o rol de integradores principais e de suministradores do vehículo completo con eses sistemas que nós non fabricamos, pero que temos unha industria en España que sí fabrica ese tipo de sistemas tan sofisticados e nós temos que integrar todo eso no vehículo, na plataforma. Hai unha previsión de cando poderá comezar a fabricarse? Bueno, a previsión é que seguramente vamos a estar entregando os primeiros prototipos no ano que ven, despois virá unha fase de preserie e acabaremos cunha intensidade maior de suministros no ano 2029-2030.